Pois ben, despois dunha guerra civil absolutamente devastadora, España cae nunha ditadura que duraría casi 40 anos e que, claro, o cambiaría todo. A pregunta é, como se pasa de estar baixo un poder absoluto a de repente ter que construir unha democracia dende a nada? Imos ver xusto eso, como se forxou, como foi cambiando e como, ao final, chegou a ser o que hoxe. É que, ao rematar a guerra, o xeneral Franco non é que só gañe, é que concentra absolutamente todo o poder nas súas mans. Ollo, non estamos a falar dun goberno autoritario máis, non, falamos dunha ditadura persoal, del, que durou ata que morreu, en 1975. Imaginade o que supoña iso, marcando a vida de xeracións enteiras. Entón, a pregunta do millón é, como se construe algo así? E máis importante aínda, como se consegue que dure case 40 anos? Pois para entendelo hai que mirar dúas cousas clave. Primeiro, en que idea se baseaba, e segundo, claro, como mantiña o control sobre todo e sobre todos. E aquí temos un nome que o define todo, nacionalcatolicismo. A ver que isto? Pois imaginade que o Estado e a Igrexa Católica son prácticamente a mesma cousa, unha fusión total. O réxime non era só autoritario e xa está. Non, usaba a relixión como unha arma potentísima para decir nós temos a razón e para controlar a toda a sociedade. A idea era impoñer unha identidade española única, moi conservadora e tradicionalista. E claro, todo isto notábase no día a día. A ver, as características falan por si súas. Democracia, cero. Nada. Liberdade de expresión, completamente anulada. Calquera crítica era perseguida. E partidos políticos, prohibidos. Só había un legal, o do réxime. Ademais, un patriotismo exaxerado, por todas partes. E ata os sindicatos, había só un, e controlaba o Estado. O sea, control total. Pero claro, un réxime como este non se sostensou. Necesita apoios e tiñaos moi fortes. Por unha banda, o exército, que fora o que gañara a guerra, era a forza, o músculo que impoñía a orde. Despois, a Igrexa Católica, que xa mencionamos, era como o cerebro ideolóxico, daba a xustificación moral. E xunto a eles, pois estaban os falanxistas, os carlistas e os grandes poderes económicos, terratenentes, empresarios, que viron no réxime a forma perfecta de manter os seus privilexios e que nada cambiase. Pero ollo, o control non viña só dos apoios. A outra cara da moeda era unha represión durísima, e este número, esta cifra é para quedarse en alento. Máis de 200.000 persoas, máis de 200.000, tiveron que marchar ao exilio para salvar a vida ou non acabar no cárcere. E a iso hai que sumarlle todo o demais, as detencións, os xubizos en garantías, as execucións, sobre todo neses primeiros anos, que foron os máis escuros de todos. Bueno, avancemos un pouco no tempo. Porque claro, case 40 anos é moitísimo tempo, e as cousas cambian. España non foi unha excepción. O réxime, que nacera para ser algo de pedra inamovible, tivo que adaptarse, non lle quedou outra. Sobre todo, na economía. E aquí ven un cambio radical. Imos ver como pasou de ser un país illado a vivir o que moitos chamaron o milagre económico español. Esta comparación é que o deixa clarísimo. O xiro foi de 180 graus. Nos anos 40, a aposta foi a autarquía. A idea, en teoría, soaba ben. Imos ser autosuficientes, non necesitamos a ninguén. Pero a realidade, un desastre absoluto. Islamento, miseria, fame. Entón, como viron que aquilo non funcionaba, a finais dos 50, volantazo. O réxime ábrese ao mundo, benvido diñeiro de fora, benvidos os turistas. O cambio, de verdade, foi brutal. E se hai un símbolo de toda esa nova época, é este, o Seat 600. É que este coche era moito máis que un coche. Para moitísimas familias era a proba de que se podía progresar, de que as cousas ían a mellor. Era a chegada do consumo, de poder ter cousas. Foi a época na que a xente marchaba masivamente do campo ás cidades para traballar nas fábricas, e tamén o momento en que empeza o boom do turismo, que cambiou a nosa costa para sempre. Pero todo o bo acaba. E este milagro económico tiña data de caducidade. Chegou a crise do petróleo do 73, unha crise mundial, e golpeou de cheo a economía española. De repente, os prezos subiron por todas partes, o paro empezou a medrar e comezou a haber un malestar social que xa non se podía tapar con propaganda. O castelo de naipes comezaba a tremer. E claro, mentres a economía se debilitaba, por dentro a cousa fervía. A presión social era como unha pota presión a punto de estourar. Aquel réxime que durante décadas pareceu eterno, de pedra, comenzaba a ver como lle nacía unha oposición cada vez máis forte, máis organizada,
e que tiña cada vez menos medo. A ver, vexamos como foi crecendo isto pouco a pouco. Nos anos 60, a cousa empeza a moverse nas fábricas e nas universidades. Nacen sindicatos clandestinos como comisións obreiras e os estudantes fan moito ruído. Xa nos 70, a oposición faise máis política. Partidos como o Comunista ou o PSOE, aínda que ilegais, organízanse e gañan forza. E chegamos á parte máis trágica, a escalada de violencia. Xorden grupos armados que deciden usar as armas, como o FRAP ou ETA, e que culminan o atentado que mata en 1973 ao almirante Carrero Blanco, que era a persoa que Franco elixera para sucedelo. Así que, poñámonos en situación. A economía vai mal, a xente está na rúa, a oposición cada vez é máis forte, o ambiente está cargadísimo. En ese contexto, chega o día que o cambia absolutamente todo. O 20 de novembro de 1975, Francisco Franco morre. Con él, biolóxicamente, morría a ditadura, pero a gran pregunta no aire era «E agora que?» O futuro era un folio en blanco, cheo de incerteza e, por que non decilo, de moito medo. E aquí empeza un dos períodos máis incríveis e delicados da nosa historia recente, a famosa transición. O reto, que era xigantesco, pensemos nisto, había que desmontar peza por peza toda a estructura dunha dictadura e, á vez, no mesmo sitio, construir unha democracia. Dende cero, e o máis difícil de todo, facelo sen que o país volvese caer noutra guerra civil. E a verdade é que o proceso foi sorprendentemente rápido. A ver, os pasos clave foron estes. Primeiro, tras morrer Franco, Xoán Carlos I é proclamado rei. Despois, o movemento decisivo. O rei nomea a Adolfo Suárez presidente. E isto foi clave, porque Suárez, que viña do propio franquismo, foi o que se atreveu a facer o impensable. Legalizou os partidos políticos, incluído o comunista, e convocou eleccións libres en 1977. O momento cumio de todo isto foi en 1978, cando a xente votou sí á Constitución, que é a base da democracia que temos hoxe. Pero cuidado, que a democracia aínda estaba en cueiros, era moi frágil. E a proba de lume foi esta, o 23 de febreiro de 1981. Un grupo de militares, con Teixeiro á cabeza, asalta o Congreso dos Deputados. Foi o momento de máxima tensión, cando parecía que todo o conseguido se podía vir abaixo nunhas horas. Pero o golpe fracasou, sobre todo por a resposta do rei e porque non tivo apoios suficientes. E o máis curioso de todo é a paradoxa. Ese intento de asasinar a democracia acabou en realidade facéndoa moito máis forte, consolidouna. E todo isto deixanos cunha reflexión final, non si? A transición española moitas veces ponse como un exemplo a seguir, pero tamén é certo que deixou feridas abertas, debates que aínda hoxe seguen sen pechar. E a pregunta fundamental segue aí, flotando no aire. Como fai un país para curarse de verdade e construir un futuro para todos despois de 40 anos de división, de goberno autoritario? Esa é unha pregunta que sen dúbida segue moi presente hoxe en día.